que se refire ao deporte galego ven da parte do baloncesto do Obradoiro. Sí, unha nova fazaña do Bluesense Monbus que onte en Santiago, santiagueses derrotaron o Unicaja en Málaga. É a segunda vitoria en 2 anos do Obradoiro nese Martín Carpena. Triunfo solvente dos homes de Moncho Fernández, perfectos en defensa e en ataque, botando man dunha nova exhibición de Alberto Corbacho, autor de 28 puntos. Casado coa victoria semella Bluesense Monbus nas súas visitas a Málaga. Segunda consecutiva. Partido serio, defensa por momentos extraordinaria. Unicaja anotou 14 puntos no primeiro cuarto e 8 no terceiro. E en ataque primoroso partido de Corbacho. 28 puntos, 6 triplas de 9 intentos, 32 de valoración. Obradoiro mandou sempre no electrónico. No primeiro cuarto, grazas ao seu traballo atrás, a achega reboteadora de Buford e os puntos de Diguar. Unicaja recorría o poder de Soric. 14-18 ao final deste período. No segundo cuarto desátanse os malagueños da man de Marcus Williams, o seu base. Obradoiro aguanta o tirón grazas a Corbacho. No intermedio, 39-40 pros galegos. Decisivo terceiro cuarto, a Unicaja volve a tragoarse a defensa galega. Tapón espectacular de Maisley Williams. Tarda máis de 5 minutos en anotar. Bluesense suma pouco, medra quenda le continúa a Corbacho. 8 puntos arriba a falta de 10 minutos. Último cuarto, a reacción dos locais non basta. Obradoiro soporta primeiro grazas á chega dos novos e nos últimos minutos dos de sempre. Aí capítulo aparte para Corbacho. 11 puntos nos intres finais. Superlativo. E pensar que Unicaja quixo fichalo este verán. Sexta victoria pros de Moncho. O lume de Bluesense Monbus alumiña con forza a esperanza da Copa.